Bos días a todos e todas, son Rubén López Verísimo e son profesor de Historia de secundaria no IES Santa Irene de Vigo. Vouvos falar un pouco nesta presentación de como se dá o acceso á función pública docente, que temos que facer, que pasos temos que seguir e como vai o proceso de oposición. Por tanto, en primeiro lugar vamos falar dos requisitos que temos que cumplir para poder inscribirnos e tamén, en segundo lugar, de como vai a fase de oposición e logo a fase de concurso, xa que é un modelo mixto de oposición-concurso que isto xa o vou explicar despois. E, en cuarto lugar, vamos falar de, unha vez finalizado o proceso, que temos que facer en caso de aprobar ou de suspender. Así pois, vamos comenzar falando dos requisitos que temos que cumplir e de como temos que realizar a inscripción. Así pois, para presentarnos á oposición de ensino secundario, temos que ter unha serie de requisitos de titulación. En primeiro lugar, o grao. Suponse que nós vamos participar nas oposicións de Xeografía e Historia, entón os graos que nos exixen son o de Xeografía e Historia, o grao en Historia, o grao en Xeografía ou ben o grao en Historia da Arte, porque son os tres materias das que nos vamos examinar. A maioría do temario é de Historia e despois hai outra parte máis pequena do temario de Xeografía e unha similar de Historia de Arte. A maiores podemos ter graos afíns, por exemplo, o de Periodismo ou o de Humanidades, que contabilizan como se fora un grao de Xeografía, de Historia ou de Historia da Arte. Pero tamén nos podemos presentar se non temos ningún destes graos. Pero, neste caso, o que vai pasar é que se nós sacamos, por exemplo, menos dun 5, non vamos a permanecer en listas, mentras que se temos un destes graos ou o grao afín, sí que vamos a permanecer en listas porque enténdese que nós temos a titulación necesaria para desempeñar esa labor en caso de que nos chamen para facer unha sustitución, unha interinidade. Logo, tamén é imprescindible ter a titulación pedagóxica. Isto é o máster universitario en profesorado e educación secundaria obrigatoria, bacharelato e formación profesional. Este pódese facer tamén na Universidade de Vigo ou en calquera outra universidade e témolo que facer na rama da especialidade de Ciencias Sociais, Xeografía e Historia, que sería o máis axeitado de cara a prepararnos para a nosa exposición en específico. A maiores de todo isto, no caso de Galicia, tamén temos que ter para poder presentarnos o nivel de galego, que é o que se exixe o CELGA 4, que se expide a todas as persoas que tivesen cursado o bacharelato en Galicia sen ter exención de lingua galega, que somos, pois, a maioría. E despois tamén hai que ter un certificado que acredite a ausencia de antecedentes por delitos sexuais, que este normalmente expídese nas subdelegacións do goberno, pero nas últimas oposicións xa permitían facilitar a consulta marcando na propia instancia de presentación e xa non tiñas que facer nada e xa eles o consultaban por ti. Se vamos a outras comunidades, como por exemplo Cataluña, en vez de o nivel de galego, predirannos o nivel de catalán e en comunidades onde non son bilingües, por exemplo Madrid, pois xa non nos piden ningún tipo de nivel lingüístico. Unha vez temos todos estes requisitos, temos que pasar xa ao proceso de inscripción. Cada comunidade autónoma vai publicar o seu propio concurso ou oposición segundo as súas normativas e as fórmulas que les consideren, pero hai que decir que todos son bastante semellantes. O proceso de oposición soe ser publicitado uns poucos meses antes de que se leve a cabo o exame. Por exemplo, se o exame vai ser en xullo, que soe ser o habitual, o proceso de oposición vaise publicitar a fins de febreiro ou principios de marzo habitualmente. No obstante, nós temos que ter estudado xa de moito antes, dende setembro como mínimo, para poder presentarnos nunhas condicións óptimas. Nos últimos anos o que sí que ven sendo frecuente é que as diferentes comunidades autónomas presenten unhas datas de exame moi similares. Isto faise para que non te podas presentar en diferentes comunidades á vez, entonces que se facilite pois un pouco este proceso de cara aos examinadores e aos correctores. Polo tanto, é imprescindible que teñamos claro a que comunidade queremos ir, que modelo de exame nos gusta máis, porque sí que hai un pouco de diferenzas dunhas comunidades a outras, ou se xa queremos permanecer en Galicia e non vamos ter problemas, pois xa nos presentamos aquí sen mirar nada das demais, ese sería o caso. Pero sí que é certo que, por exemplo, comunidades como Extremadura ou Andalucía soen ter uns exames máis asequibles que outras como, por exemplo, Galicia ou Castela León, etcétera.
Iso todo é algo que hai que sopesar. Pero xa digo que é importante ter claro a que comunidade vamos a ir, porque non poderemos presentarnos a máis dunha ou, en todo caso, dúas, porque, xa digo, soen coincidir moito as datas de exame. Unha vez temos feita a instancia, que normalmente cada comunidade vai presentar unha plataforma diferente a que hai que entrar, na que hai que subir todos os datos e a participación, eso xa o teredes que ver na propia convocatoria, pasamos xa á fase de concurso oposición. Como dixen, este proceso é un proceso mixto. Ten primeiro unha fase de oposición que supón 2/3 da nota final e unha fase de concurso que supón 1/3 da nota final. A fase de oposición é, por así dicilo, os exames, os que nos vamos presentar e que temos que resolver. E despois está a fase de concurso, que sería aquela na que nós vamos a ir cos nosos méritos e vannos ponderar, de cara a quedar en listas e obter a plaza. Pero bueno, vamos a comenzar primeiro pola fase de oposición, que quizáis é a que máis nos interesa. En primeiro lugar, a fase de oposición, o que temos que saber é que se divide en dúas probas, unha proba de coñecementos e unha proba práctica. Deses 2/3, o 50% é a proba de coñecementos e o outro 50% é a proba práctica. E a súa vez, que isto é algo lío, esa proba de coñecementos divídese en dúas partes e esa proba práctica noutras dúas. Polo tanto, vámonos enfrentar, por así dicilo, a 4 exames. Empezando pola proba de coñecementos, a primeira parte é unha parte práctica. O 60% supón esta parte práctica. E nela vánsenos dar dúas opcións, a opción A e a opción B, habendo en cada unha serie de exercizos que son, primeiramente, un de historia, que é unha composición ou un comentario de texto, análisis dun documento, etcétera, o típico ao que xa estamos acostumados. Logo vai haber tamén un práctico de xeografía, que soe ser un mapa do tempo, unha cliserie, gústalles moito todo de xeomorfoloxía, sempre soe caer algo desto. E despois outro práctico de arte, que pode ser ben un comentario dunha obra artística ou ben unha comparativa. Xa digo que estes prácticos non teñen por que estar relacionados especificamente co temario que nos vamos a estudar. Por exemplo, ten caído obras de arte exipcio e no temario non se recolle o arte exipcio. Polo cal temos que ir preparados cun pouco de cultura xeral, ver todas as obras que podamos, sobre todo obras visuais tipo enciclopedia, que iso vai nos axudar moito nesta fase práctica na parte de arte. En canto á historia, eu recoméndovos ler obras non tanto de manual como obras máis xerais, por exemplo, se nos gusta historia, eu que sei, de Centro Europa, pois ler ao mellor libros sobre o Sacro Imperio, outros temas, historia de Alemaña, historia de Francia, que nos van permitir adquirir unha cultura xeral que pode resolvernos de cara a un práctico moi específico. Por exemplo, no ano que eu aprobei, caeu un práctico sobre a convocatoria da Primeira Cruzada. E claro, eso en principio non é algo que vamos ter especificamente no temario, pero que temos que coñecer de cultura xeral, de ter lido algunha obra máis específica, etcétera. Polo tanto, a parte de preparar o temario, eu o que vos recomendo moito é ler obras que a nós nos gusten especificamente polo tema e que vaian enriquecernos de cara a este proceso de oposición. Hai que respostar aos 3 exercizos, tanto o exercizo de historia como o exercizo de xeografía como o exercizo de arte, porque hai que ter unha cualificación mínima en cada un destes exercizos, non se pode deixar un en blanco. E para respostar aos 3 dannos 2 horas e media. Xa digo que os exercizos non se poden combinar, vannos dar unha opción A e unha opción B, na que ven un exercicio de historia, un exercicio de xeografía e un exercicio de arte. Non podemos coller un de historia da opción A ou un de xeografía da opción B. Non, temos que facer toda a opción A ou toda a opción B. Esta parte práctica vale o 60% da proba de coñecementos, polo tanto é a máis importante. Pero hai que decir que normalmente as notas son moi baixas nesta parte, porque xa digo, ou son textos moi específicos ou son probas de arte moi específicas ou de xeografía que ao mellor non levamos ben preparadas e non vamos poder lucir tanto como na segunda parte, que é a parte teórica. A parte de ou teórica consta dun 40% da nota e vaise desenvolver un tema de 4 que van saír nunhas bolas
que nós vamos poder escoller entre elas. Esas bolas van saír a partir dos 72 temas contemplados na convocatoria, dos que soamente nos dan os títulos. Aquí na presentación deixo vos os títulos dos 72 temas. Que problema presenta isto? Pois, por exemplo, de cara a nos facer o temario, se nos dan, por exemplo, o tema arte gótica, nós non temos un índice do que eles queren que falemos. Entón vamos ter que recurrir a manuais, recurrir a diferentes obras que nos permitan ver un pouco como sería o esquema dese tema e nós reproducilo do xeito que consideremos máis axeitado. Que problema ten? Que podemos chegar alí e a rúbrica que ten o tribunal para correxirnos non coincide co tema que nós levamos feito. Por exemplo, ao mellor nós falamos moito do gótico francés e o tribunal considera que non era necesario dedicarlle tanto ao gótico francés e que ao mellor era máis preciso falar das diferentes periodizacións que ten o gótico na Península Ibérica. Isto é o que nos pode pasar á hora de afrontarnos a realización destes temas. Por iso, un dos consellos que eu vos dou é que vaiades a unha academia ou un preparador que sempre teñen máis coñecementos de como foron as rúbricas en anos anteriores e xa teñen uns temas máis ou menos preestablecidos que vos van servir de guión. Malia todo, o que vos recomendo é que collades eses temas e que fagades unha revisión dos mesmos e que os adaptedes ás vosas necesidades, aos vosos gustos, para que sexa un tema moito máis persoal, que ao final eso o tribunal sí que o vai percibir. E para a realización desta parte teórica vamos ter 2 horas, e moito menos que a parte práctica, media hora menos nótase. E vamos ter que desenvolver un tema amplo. De feito, dependendo de como teñades a letra, vades ter que facer máis ou menos páxinas. Por exemplo, eu teño a letra moi pequena e fixen 9 caras. Sei que hai xente que ten a letra moi grande que chega a facer 18, pero bueno, xa digo que iso vai en función da velocidade de escrita de cada un e da letra que teñamos. O que sí que vos recomendo é que practiquedes moito a escritura dos temas ao longo da preparación, porque se chegamos alí sen telos escritos non nos vai dar tempo, porque non vamos a facer ben a planificación e vai ser moito máis complexo. Ben, e agora pasamos ao que sería a segunda fase, que é a proba de aptitude pedagóxica, o que se chama máis a parte práctica na que nos vamos poñer en desenvolvemento as nosas habilidades a hora de expor un tema que teremos previamente preparado. Esta proba vale o 50% da fase de oposición e vai ter tamén dúas partes, dous exames. A parte A, que vai ser a presentación dunha programación didáctica, que vai valer o 40% da nota, e a parte B, que é a preparación dunha unidade didáctica, que vale o 60% da nota. A programación didáctica é un documento no cal nós vamos recoller unha serie de unidades didácticas en base a unhas metodoloxías e a uns sistemas de aprendizaxe que vamos a intentar desenvolver na aula. Esta programación ten que ir feita de antemán e normalmente aquí en Galicia soen dar un marxe de 60 páxinas para desenvolvela. Destas 60 páxinas pódense aumentar os anexos, que aquí non se inclúen, pero sei que noutras comunidades autónomas, como por exemplo en Madrid, os anexos teñen que ir dentro da programación, polo cal dificulta moito a hora de adaptarse a ese espacio tan curto que nos dá. Esta programación didáctica ten que aterse a uns formatos e a unhas especificacións que nos van dar na normativa, normalmente o típico, Arial 12, interliñado doble e así. Vamos a ver que nos van permitir modificar un pouco se pomos algunha táboa, pero hai que atinxirse moito á normativa que nos dan. Isto sí que é algo que tedes que ter en mente porque poden botárnola para atrás por un defecto de forma tan simple como que eles poñan Arial 12 e nós puxéramos Arial 11 para disminuir. Entón, neste caso é mellor non arriscarse, porque sei dun caso que sí que o fixo a persoa que eu coñezo e que lle botaron para atrás a programación. Este documento vale o 40% da presentación que nos vamos ter que facer, é dicir, nós chegamos ante o tribunal, vannos dar un tempo que é o que se chama encerrona, normalmente dunha hora, para que nós preparemos a exposición desta programación, pero xa o feito de entregala en formato documento vai ser o 40% da nota. O 60% restante vai ser expor ese documento, expor esa programación didáctica,
para o cal vannos dar esta hora de preparación. Agora ben, esta hora tamén é para preparar a segunda parte, a exposición da unidade didáctica. Polo cal a miña recomendación é que vós da casa levedes moi preparada a programación didáctica para expola nos 20 minutos que vos dan e que nesa hora de encerrona centredevos na unidade didáctica. Por que? Porque a programación vai ter recollidas 15 unidades didácticas. Entón, o tribunal o que vai facer é sacar unhas bolas e desas bolas vanse escoller unha unidade didáctica. Normalmente aquí en Galicia creo que son 3 ou 4 bolas, dependendo do ano, e nós escollemos unha desas unidades que elaboramos. As unidades didácticas non hai que entregalas en papel, simplemente recóllese os títulos e os contidos na programación, pero non é necesario desenvolvelas. Agora ben, o que vos vai dicir calquer preparador e o que eu vos aconsello é que sí que fagades as unidades didácticas e que as entreguedes como anexos da programación. Isto vai vos permitir que as levedes moito mellor preparadas e que nesa parte de encerrona poidades ter o documento da unidade didáctica, resumila nesa hora que vos dan e preparar a exposición da unidade didáctica, xa que non podemos levar as 15 ben preparadas, pero sí que vamos ter esa hora para facelo. Por eso, como a programación sí que a vamos poder preparar na casa, xa levala de antemán e centrarse nesa hora que nos dan de encerrona na unidade didáctica. Iso é o que vos van a aconsellar sempre. Tamén hai outra opción que é que en vez de expor unha das unidades didácticas que nós levamos na programación, o que podemos facer é escoller entre os 72 temas da oposición e expor un deses temas do xeito que o faríamos ante unha clase, ante o alumnado. Dicir que recursos empregaríamos para expolo e facelo ante o tribunal. Esta opción non a soe coller naide porque é moi arriscada. Tenche que caer un tema que controles moi ben para poder facer nesa hora unha programación de como vas expor ante o alumnado. Por eso non o recomendo. É mellor ir sobre as 15 unidades didácticas que se recollen na propia programación. Hai que decir que nesta parte B da unidade didáctica o 100% da nota é a exposición, polo cal diredes, e entón para que teño que levar as unidades didácticas escritas? Pois polo que vos dixen, se non as escribimos vai ser moi difícil que nesa hora podamos facer unha planificación completa de como vamos elaborar estas unidades didácticas. Para a presentación da programación vamos ter 20 minutos, que vades ver que é moi axustado, porque temos que expor 60 páxinas de programación neste pouco tempo, polo cal vades vos ter que centrar nos puntos que consideredes máis importantes, que soen ser, sobre todo, a metodoloxía, a avaliación, e logo tamén valoran moito o tratamento das NEA, e as NEA son os alumnos que teñen necesidades específicas de apoio educativo, e vanvos valorar moito como recolledes estas casuísticas na programación, e despois os 30 minutos restantes son para unidade didáctica, que vades ver que aquí sí que vades máis holgados, pero o importante da unidade didáctica é esa hora de preparación anterior. Levala moi ben e non perder o tempo. A maiores destes 50 minutos que temos de exposición vai haber 10 minutos de debate. Que é isto do debate? Pois preguntas por parte do tribunal. As preguntas do tribunal soen ser bastante básicas se a nosa programación está moi ben pechada e moi ben recollida, e case sempre se centran na parte da unidade didáctica, que é quizáis o que soe levarse de xeito máis laxo. Hai que decir que o tribunal, xa digo, soe facer preguntas básicas se levamos a programación ben pechada. Por eso é moi importante revisala ben de antemán, porque a veces, se non a levamos ben, vannos facer preguntas máis complicadas e aí é onde poden tirar para atrás. Porque ao final esta parte de debate sí que conta bastante sobre a nota final. Unha vez pasamos á fase de oposición, é dicir, aprobamos a primeira proba, que sería a práctica teórica, e despois a segunda proba, que sería este examen de exposición oral, vamos pasar á fase de concurso, que supón 1/3 da nota final. Nesta fase de concurso é onde vamos ter máis problemas se non traballamos de antemán no sector da educación, como por exemplo foi o meu caso. Por que? Pois porque esta fase de concurso vai puntuar sobre 10. E a boa parte desta puntuación vaise obter mediante experiencia previa. Podemos sumar ata 5 puntos de experiencia previa. Aí deixo vos as calificacións por cada ano traballado en especialidades afís,
e puntúan moito máis se ese ano foi traballado en centros públicos que en centros privados. Pero claro, se é a primeira vez que nos presentamos á oposición non podemos ter traballado en centros públicos, como foi o meu caso. Polo tanto, desta parte de experiencia previa vámonos a esquecer, inda que, bueno, se algún se presenta varias veces á oposición, sí que é interesante que contempledes cantos puntos vos dan por ano traballado. Interésanos máis a parte de formación, que tamén conta hasta 5 puntos e que aquí entra, primeiramente, o expediente académico que tivemos no grao, é dicir, a nota soe ser a partir do 7,5, 1,5 puntos, menos do 7,5, 1 punto. Despois tamén, se temos un mestrado ou estudos avanzados, é 1 punto. Pero hai que ter en conta que non se inclúe aquí o mestrado do profesorado. Por qué? Porque o vai ter todo o mundo, entón xa non se valora. Aquí falaríamos de mestrados, por exemplo, en Historia Contemporánea, mestrado en Arqueoloxía, etcétera, que nos van sumar este punto a maiores. Se temos o doutoramento tamén é outro punto, conta o mesmo co mestrado, e se temos o premio extraordinario de doutoramento, suma 0,5 máis. Pero o premio extraordinario ten que ser o de doutoramento, non conta o premio extraordinario de carreira. Despois tamén, se temos outra titulación universitaria, outro punto, e as ensinanzas de FP ou títulos de réxime especial contan ata 0,5 puntos. Unha cousa importante aquí que hai que ter en conta é que isto recolle titulacións oficiais. Por exemplo, se vades facer un mestrado, hai mestrados que son específicos das universidades. Eses mestrados non contabilizan na oposición ou en caso de que vos convaliden non contabilizarán tanto. Por iso, cando vos vaiades facer un mestrado, é moi importante que fagades un mestrado oficial. Despois desta parte de formación vamos ter tamén outros méritos que van contabilizar ata 2 puntos e aquí entran o que son linguas estranxeiras, se temos un C1, 1 punto, se temos un B2, 0,5, menos dun B2 non conta. E hai que ter na mente que estas linguas estranxeiras refírense a titulacións que non son da Escola de Idiomas, por exemplo, os típicos de Oxford ou Cambridge. Porque as titulacións da Escola de Idiomas, por exemplo, se temos un B2 oficial, vai entrar na parte de formación, que isto é unha cousa que normalmente non se nos di, pero que hai que ter en conta. Porque considérase que as titulacións de Escola de Idiomas son titulacións oficiais, mentras que as de Cambridge e Oxford van por outros méritos. Moi importante porque podedes estar pensando, vale, entón fago o B2 de Cambridge e o B2 da Escola de Idiomas. Isto faino moita xente, pero non serve. Por qué? Porque xa nos pon que non podemos convalidar un idioma con 2 titulacións diferentes. É dicir, podemos ter un B2 da Escola de Idiomas en italiano e un B2 por Cambridge en inglés, pero que non podemos convalidar é un B2 de inglés da Escola de Idiomas e un B2 de inglés de Cambridge, que moita xente soe telos, pois non, só nos van convalidar un dos dous. E despois, nesta parte de outros méritos, tamén entra as actividades formativas homologadas, que son cursos. Cursos que nós realizamos ao longo da carreira ou que vamos facer antes de presentarnos á oposición. Por exemplo, estes cursos fanse a través de plataformas como academias online e vannos dar 0,1 puntos por cada 10 horas. Se non temos ningunha lingua estranxeira, que é o máis sinxelo, pois facer estas 200 horas de cursos homologados a través dunha academia ou dun preparador, sempre que sexa oficial. Entón, así xa teremos os 2 puntos en outros méritos. É moi importante que levemos estes 2 puntos en outros méritos cubertos. E todas as titulacións que presentemos teñen que ser anteriores á data na que se convoca a oposición, porque senón non nos contabilizan. É dicir, en setembro temos que empezar a facer os cursos porque en marzo, cando saia a convocatoria da oposición, xa non nos van contabilizar todos aqueles que tiñamos feitos a posteriori desa data. Na parte de formación é moi difícil que teñamos os 5 puntos, porque inda que teñamos o expediente académico, o mestrado e incluso o doutorado non nos vai sumar, vamos ter que ter sempre ou 2 mestrados ou tal. Polo tanto, temos que ter o máximo en formación e os 2 puntos en outros méritos para competir con esta xente que vai con experiencia previa. De todos xeitos, veredes que se sumamos, aquí hai 12 puntos. Só vai puntuar sobre 10.
É dicir, a xente que teña experiencia previa ao máximo podémola alcanzar porque ao mellor non ten outros méritos ou fáltalle formación. Enténdese isto o que quero decir? 12 puntos que podemos sumar, pero só nos van contabilizar 10, polo tanto, non está tan perdido. Unha vez finaliza o proceso selectivo, é dicir, a nota que temos na fase de posición súmaselle os méritos do concurso e temos xa, por así decilo, a nota final, poden pasar dúas cousas. Ou ben que sexamos seleccionados ou ben que non superemos o proceso selectivo. Se non superamos o proceso selectivo e temos o grao en Xeografía e Historia, en Xeografía, en Historia da Arte ou un grao afín, vamos a permanecer en listas. Pero se non temos ningún grao afín, nin os que xa comentei, non vamos a quedar en listas porque temos que ter un 5 como mínimo. E o 5 é a nota necesaria para superar o proceso selectivo. En Galiza, o que pasa é que as listas non se consolídanse. Noutras comunidades isto non sucede. Isto para nós é algo pouco beneficioso, por que? Porque a xente que xa ten traballado, que a chamaron para facer unha substitución ou unha interinidade, vai consolidar en listas. É dicir, que nós podemos ter máis nota que esa persoa, pero como esa persoa xa traballou, xa está por encima nosa en posición e non se vai mover. Mentras que noutras comunidades o que pasa é que todos os anos refanse as listas, polo cal, se unha persoa traballou cun 2, pero nós temos un 4, vamos pasar por enriba dela. Pero en Galicia isto non sucede, que é unha das cousas que botan un pouco para atrás de cara a preparar a oposición, posto que se non aprobamos vai ser moi difícil traballar porque hai gran número de consolidados. Pero bueno, non hai que perder a esperanza. O mellor que pode pasar é que superemos o proceso selectivo. Entón aquí empeza unha serie de fases burocráticas que vamos ter que superar. En primeiro lugar, haberá que presentar unha serie de documentación que acredite que non realizamos tarefas incompatibles coa labor docente. Isto a naide nos vai supor un problema. Despois, en segundo lugar, temos que presentarnos ao CADP, que é o concurso de adxudicación de destinos provisionais. E aquí vamos poder facer unha petición dos centros aos que nós queremos concorrer. En Galiza hai bastantes centros e temos que pôr o máximo número posible para ordealos según a nosa selección, porque senón poden nos mandar a un centro que quede moi lexos da casa. Recoméndovos unha canle de YouTube que é a de Pablo Rodríguez Vila, que é membro sindical da CIGA e que soe subir uns vídeos moi útiles sobre como presentarnos ao CADP, como facer logo o concurso de traslados e todo este proceso burocrático. De verdade, é moi útil o que el sube porque axuda moito a cumplimentar ben todos estes procedementos. O CADP soe resolverse sobre o 2 de agosto, o definitivo, e aí van nos dar o destino ao que nós temos que presentarnos o 1 de setembro, que é cando comeza o curso escolar. Polo tanto, o terceiro paso é o 1 de setembro ir a tomar posesión da nosa plaza como funcionario en prácticas, que é o que vamos ser durante este primer ano. Nese centro vamos ter que presentar unha serie de documentación que soe ser, pois creo que un certificado médico e despois o certificado de delitos sexuais, se non marcamos esta casilla que xa vos dixen que nos dan para que xa se consulte dende o propio centro ou dende o propio proceso de posición. E como funcionarios en prácticas, ese ano van nos dar a un titor, que é outro profesor do noso departamento, que nos vai axudar no proceso de adaptación ao centro e ao ensino. Vamos ter que facer unha serie de cursos durante ese ano de funcionarios en prácticas, que son 2 aquí en Galicia. Un curso de galego e outro curso de formación en igualdade. Son moi sinxelos e fanse a través dunha plataforma virtual. E despois, sobre febreiro ou marzo, vamos ter que entregar unha memoria de prácticas de como nos foi o curso, adaptación ao centro e todos estes temas que tamén é un proceso sinxelo que non vades ter ninguna complicación. E finalmente, unha vez rematamos este ano en prácticas, o cuarto paso é que vamos poder presentarnos ao CXT. O CXT xa vamos poder facer en decembro, inda que non rematáramos o ano en prácticas, pero isto xa é pro ano seguinte. O CXT é o concurso xeral de traslados onde nos van dar a nosa plaza definitiva. No CADP deronnos unha provisional, no CXT van nos dar a plaza definitiva. Nos vamos normalmente tardar 2 ou 3 anos en obter esta plaza.
se dá un bo caso, porque hai veces que pode tardarse máis, pero sí, nunca máis de 5 anos. Eso téndeo claro porque foi un acordo que se chegou. Entón, o primeiro ano vamos facer ese CXT, o máis probable é que non nos den plaza, o segundo ano igual, o terceiro igual e así hasta o tela. É moi importante que este CXT tense que cumplimentar en decembro e sobre febreiro dannos a resolución. E a primeira vez que nos den unha plaza definitiva vamos ter que collela obrigatoriamente, inda que non nos guste, non podemos renunciar a ela. Despois, nos seguintes CXTs, sí que xa poderemos facer máis ao noso gusto, pero o primeiro CXT temos que collelo sí ou sí. Pero xa vos digo que isto non vos ten que preocupar a priori porque vai tardar varios anos en obterse esa plaza definitiva. Isto sería todo o relacionado co proceso de concurso e oposición, todo o que temos que saber. Unha cousa que vos recomendo moi importante é que o proceso de oposición é como se fose un traballo, vamos ter que dedicarlle moito tempo do día. Eu, por exemplo, estudaba 8 horas ao día, cando non algún día máis porque xa te puñas nervioso e obsesionabaste un pouco, e o que vos recomendo é que, a pesar de que estudedes esas 8 horas todos os días, fagades un día de descanso, porque sí que se sinte moito a fatiga. Entón, pois coller o sábado ou o domingo para descansar, para non estudar, e non pasa nada porque un día paremos. Despois tamén outra recomendación persoal que vos fago, aparte destas horas de estudo, de centrarse moito no proceso, é, como xa vos dixen, ir a unha academia ou un preparador que nos vai servir de guía e nos vai dar moita axuda de cara a levar ben este proceso, ademais que vamos estar con máis xente que está preparando, e isto sempre é moi bo á hora de ter feedback, de ver que o resto da xente está igual de desesperada ca nós, e que podemos así falar con xente que está pasando polo noso proceso e poder tamén desfogar un pouco neste senso. E máis ou menos isto sería todo. En canto á miña preparación, teño vos que decir que eu levei máis ou menos 30 temas, dos 72. Pode parecer que pouco, pero xa veredes que cando empecedes a preparar é máis importante levar os temas moi ben que en gran cantidade, porque ao final vais influir sempre que nos saia algún tema dos que levamos preparados nesas bolas que escollen o azar. Por eso, o que a miña recomendación é non preparar moitos temas, senón que os que levemos levalos chapó, de que nos caian podamos facelos con total seguridade sabendo que vamos obter unha moi boa nota neles. E a maiores da preparación desos temas, como vos digo, o fundamental é ler moito libro, ler moita obra complementaria que nos permita levar uns coñecementos amplos, tanto de xeografía como de historia de arte como de historia, para superar a fase práctica, que é moi importante. E recordade que creo que non o dixen, que a fase práctica teórica é eliminatoria. Naturalmente, se non pasamos a primeira parte, a fase práctica teórica, non vamos ir á proba de exposición da unidade didáctica da programación, polo cal é moi importante levar ben preparada esta fase práctica e iso só se pode facer lendo moito, é a miña recomendación. E despois preparando todos os prácticos que nos poden caer de antemán, é dicir, facer moitos mapas do tempo, moitas cliseries, comentarios de obras artísticas, composicións históricas, que é o que nos vai salvar nesa fase da oposición. E bueno, isto sería un pouco todo, desexarvos moita sorte e animarvos, porque a verdade é que é un traballo que é moi agradecido. A min persoalmente sempre tuven claro que quería dedicarme á docencia, pero unha vez estando aí é incluso mellor do que te podes imaginar. Non fagades caso de todas estas cousas que von din, de que os rapaces son moi malos de aguantar, que non están interesados. Ao final tú, se pos da túa parte, ves que sí que é un traballo que se recompensa moi agradecido. Entonces, anímovos a quen este interesado a presentarse á oposición, e eso, desexarvos moita sorte e que vaia ben o proceso.